Aquí tes a Biblia coa carta para darlle a dona Frígida que lle dé a dona Inés, de acordo? Moi ben. Briguela, non vería vostede a don Luis Meixelas? Don Luis Meixelas, non. Pero está a piques de chegar porque ten que reeditar o duelo que pactou aquí con don Giovanni del Pinto Florido. Perfecto. Por certo, a súa cara resultame familiar. Pois non entendo o motivo, verdade? Si, ten vostede un nariz moi longo. Para oírte mellor. Si, as orellas ben grandes. Son para escoitarte mellor. E a súa boca, caramba, a súa boca enorme. E para comerte e rizarte mellor. Bom. Ben visto. La hostería de Laurel. En ella estáis, caballero. ¿Está en casa el hostelero? Estáis hablando con él. Ven, chegaron os da costa. Refírese a don Luis Meixelas e don Giovanni del Pinto Florido? Sí. Pois non. Pero estarán a piques de chegar. Pois dame un lugar desde donde me poida sentar sin que me vexa. Por aquí, aí enfrente. Vale, vou. Eu traio unha borracheira! Por fin que estamos aquí un ano despois de facer a posta na taberna de Miguela! E que pensas que vai gañar a posta? Eu que penso que vai gañar don Giovanni. É moito máis alto, moito máis guapo e ten moita máis espalda no nariz. Pois eu penso que vai a gañar don Luis Meixelas, porque ten moito máis. Aposto, tira a miña arma de cabaleiro! Iso tampouco vale, xa teño unha.